O Festival de Bandas de Música de Silleda volve un ano máis para cumprir xa 17 edicións. Un certame que se consolida e que o vindeiro sábado vai reunir na capital do Trasdeza máis de 300 músicos. No concerto participarán a Banda de Música de Salceda, a Banda de Monsao, Portugal, e a anfitriona, ademais de dous dos trompetistas de máis renome no panorama musical, Esteban Batallón e Rubén Simeón. Por lo tanto, este ano temos a sorte, así un pouco coincideu, de que tanto coa banda de Salceda de Caselas como coa banda de Monsao vamos a contar no Auditorio da Semana Verde e no 17º Festival de Bandas de Música de Silleda vamos a contar coa actuación nestas bandas de dous dos trompetistas e instrumentistas máis recoñecidos tanto a nivel galego como a nivel nacional.